Imos con unha historia de superación increíble, a historia de Guillermo, un rapaz de Noia, de 15 anos, que se recupera das gravísimas secuelas que lle deixou un accidente de tráfico. Un accidente fatal no que perdeu a seu irmán. A súa familia mantén aínda a ilusión de velo montar outra vez en bicicleta. Imos coñecer a súa historia. Eu son Francisco, estou casado con Dora, tivemos 2 fillos maravillosos. Diego era o maior, tería agora 27 anos, e despois está Guille, que hoxe ten 15 anos. O 24 de decembro, noite boa, sobre as 10 menos 20 ou así, dixeronnos que acababan de ter un accidente os dous, seu irmán faleceu no acto e el quedou cun 88% de discapacidade. Cambiou nosa vida? Claro que nos cambiou a vida, de telo todo a perdelo. E a Diego non mo vai traer nadie de volta. Guille ten un 88%, ten movimentos pero moi limitados. Necesita axuda 24 horas, escribe as súas frases no comunicador e dinos o que quere. Andar na bici. De cabeza, gracias a Dios, vemos que está ben, que cada día está mellor. En xuño deronos o aprobado de Guille para escolarizalo, e desde que se escolarizou no colegio é outro rapaz. A raíz de vir ao instituto, pois velo como máis solto, empeza outra vez a querer falar, interactúa cos seus compañeiros, socialízase con eles, está mirando como xogan ao futbolín, é un neno de 15 anos. Alegre, pero ao mesmo tempo non estaba, tiña que volver a facer exames. É un inquieto, está sempre meténdose ca xente, encántanlle as bicicletas, encántalle o deporte, era moi adicto tamén a gasolina, como seu irmán. Estaban sempre unidos, iban ao rally xuntos, a verdad que moi orgulloso dos dous. Miña relación con Diego era moi boa, que eu sempre que podía iba a axudarlle. O que estamos buscando é o máis súa nai é que el o día de mañán, se chegamos a faltarnos, que el poida valerse por sí mismo e esperemos que o día de mañán volva a andar. Home, por supuesto, ojalá. Ten moitísima forza e a verdad que é un neno que nos está dando a vida. Como te ves nun futuro? Como Diego mecánico. Sei que el desde arriba nos está axudando sempre. E do resto, pois, traballo, moito traballo e traballo é o que nos queda. Pois estamos con Guillermo e co seu pai Francisco, que dicía no vídeo é un neno que nos está a dar a vida. Sí. Despois de perdelo todo, como a dixeches, estamos a dar a vida, sí, aínda que a situación segue a ser dura. Sí, é durísima, sabes? Emocioneme moito. Está emocionado, é normal. Bueno, eu quero dicir que Guille díxonos que esta tarde non lle apetecía moito falar, entón imos charlar co seu pai, que é que nos vai contar a historia e, sobre todo, que nos vai contar como está agora Guille. Bueno, pois, como vedes, está do que se pronosticaba, pois, prácticamente está moito mellor, ponse de pé, pode estirar os brazos, manéjase ca súa silla, o sea, escapa de seu pai, mas de súa nai, vai pasiño a pasiño, vai mellorando, que é o que veremos. Dunha milagre, porque é verdade, Francisco, que nun primeiro momento non nos podemos facer unha idea de como vivistes algo tan tráxico e tan repentino, e ademais os médicos nese sentido puxeronvos un poquinho no peor, non? Dixeronvos pois que a recuperación ia ser mínima, pero dende logo puxestes todo da vosa parte e el tamén para dar eses avances tan significativos, non? Que significan que pode haber unha melloría e un camiño por percorrer. Sí, sí, de feito, melloría hai. A ver, os médicos a todos nos poñen no peor, pero o caso de Guille non é que fora excepcional, pero Guille, según nos decían eles, as lesións que tiña Guille non eran compatibles ca vida. O sea, Guille tiña a C1 e a C2, co occipital estaba prácticamente dislocado, sabes? Operaron, a verdade é que a operación foi un éxito, quedoulle algo limitado o cuello para girar de un lado, pero bueno, é algo que con esforzo e con traballo de fisioterapia seguramente. E despois o resto, pois, bueno, pouquiño pouco, é o que falamos. El ten moita forza de voluntad, sempre está dando máis, sempre dixen, é un neno moi competitivo, sempre quere ser... Superarse, claro. Entón, e tamén ten uns pais que coidaron del e que coidan del,
Que ti deixáchelo teu traballo precisamente para poder coidalo e atendelo na casa. Supoño que non debeu de ser nada fácil, non? Home, claro que non é fácil. Eu, gracias a Dios, pois teño 2 taxis. Non estaba o meu outro fillo, mas estaba eu. E tuvemos que deixar os taxis, eu para coidados de Guille, e o máis a miña muller. E gracias á familia e algúns amigos que nos axudaron a, bueno, pois, non tirar as toallas, axudaronme pois, no tema de estar no taxi, pois, eles botando unha man, miña irmán, meus irmáns, familiares, amigos, sempre estuveron aí apoiándonos. Todo o mundo con esa rede de apoio tan necesaria, porque é verdade que despois deses primeiros longos meses de hospital chegou un momento en que vos como papás percibíades que esa recuperación estaba un pouquiño estancada e tomastes unha decisión moi valente, moi sacrificada, que foi a de leválo para casa e asumir absolutamente todos os seus coidados, cubrir todas as súas necesidades con todo o que iso implica. Pero tiñades razón, porque a melloría real foi a partir de aí, non? Sí, a ver, nós fomos moi afortunados, a verdade que desde que entramos no hospital, no clínico de Santiago, aquí na UCI, a verdade que estuveron sempre pendentes de nós, tanto da miña como de Guille, porque Guille era o afectado, pero da miña muller estaban sempre pendentes de nós si tiñamos calquer cousa, falta de, bueno, pois ás veces falar, outras veces unha manta para a noite, e o de poder estar todo o día, toda a noite co teu fillo na UCI, nadie sabe o que supón eso para uns pais que temos que estar nunha sala de espera. Antigamente, non sei se vos acordades, solo nos deixaban pasar 15 minutos, aqueles 15 minutos... Non hai tanto disto, non hai tanto. 15 minutos é solo dous familiares, ou un familiar tiña que entrar e despois... Pois, bueno, gracias a Dios as cousas cambiaron, sobre todo... Eu podo falar de pediatría porque é onde estuvemos con Guille e nos deixaron estar as 24 horas cada día, todos os días ali, e eso para un pai e para unha nai que temos que estar é moito. Francisco, supoño que, bueno, supoño non, estou segura que a morte dun fillo non se supera nunca. Non. A loita polo voso outro fillo é o que vos fixo sair adiante e recuperarvos e recuperar a esperanza e o ánimo? Sí, a ver, ningún pai, eu creo que ningún pai, ningún avó está preparado para que che morra un neto, para que che morra un fillo. Ningún pai estamos preparados para iso. Así como estamos preparados para un nacimento, non estamos preparados para... Porque como antinatura, non? Claro, a ver, non estamos... Sempre debemos dir, ou pensamos que debemos dir nós antes que un fillo, sabes? Bueno, no noso caso, pois non foi así, como no noso caso, seguramente haxa moitos pais que perderon os seus fillos. Eu sei de algún caso reciente ao meu, pois... Pero houve que seguir adiante. Temos que seguir adiante. A ver, a nós, o que falamos, a nós, Guille, é un punto de apoio moi grande para nós, porque estamos todo o día con él, estamos luchando, él está luchando moitísimo, que é o que máis lucha, e axúdanos un montón. A vida sigue. A ver, é moi duro, claro que é durísimo. É durísimo non poder disfrutar do outro fillo, non poder estar con Diego, non poder estar disfrutando con él, sabes? E... non sei, Bueno, pero a vida sigue e esa loita, Francisco, que tivestes vos como familia, todos os apoios, tamén está dando os seus froitos, porque pasamos desa situación que nos describías hai un anaco de as lesións que ten son incompatibles coa vida, non vais sair destas, a que hai pouquiño mesmo regresou ao instituto. Quero dicir que o avance é espectacular e que ten tantísimo mérito o que estades a facer e as ganas que lle está botando el, non? Que é unha mensaxe super esperanzadora. Sí, a verdade que sí. Si el non tuvera ganas, sabes, el é o que máis ganas pon, aparte de que nós, sí, axudámolo a que siga pa diante, non tirar a toalla. E, bueno, a ver, foron meses moi duros, anos moi duros, porque este vai ser o segundo ano, e, bueno, a ver, a raíz... E datas moi duras, Francisco, sí, datas moi duras. Sí, a ver, nunca vai ser igual agora, non? Celebraránse porque si el quere, pero si non, para nós estas fechas son... Entendemos, especialmente duras as ausencias, sempre se notan máis nestas datas, pois cando a data ben marcada no almanaque con un suceso tan tráxico, entendo que iso é moi difícil de superar.
puñas en valor, aproveitabas o feito de estar aquí para poñer en valor toda esa axuda que recibistes por parte da familia, tamén dos amigos que seguiron moi presentes, sempre moi pendentes tamén de Guille, e agora mesmo pois queremos poñer un toque un pouco de alegría nesta tarde. Por que non, Guille, vouche pedir que prestes atención á pantalla, porque hai alguén ben importante para ti, e ti tamén o es para esta persoa, que che quere dicir algo. Moi boa tarde, quen anda aí? Hola, Guille, que pasa, campeón? Aí temos a Luís. Cambioulle a cara. Hola, Luís. Quen é Luís, que nos podedes contar? Hola, que tal? Bueno, Ai, emoción aquí, claro, normal. Falábamos, Luís, da importancia deses amigos que son familia, e ese é un pouco o teu caso, porque ti levas presente na vida desta familia moitos anos, e na de Guille tamén, contanos. Sí, por decir, desde que Guille naceu, veciños porta con porta, criámonos como irmán sempre xuntos. Amigo da familia, amigo de Diego, o irmán que faleceu. Que mensaxe lle queres transmitir a Guille esta tarde? Guille é un fenómeno, é un campeón que sigue luchando como pode, ele pode con todo isto. A verdade é que nos está dando... Bueno, en estas cousas non nos gusta caer, non? Nestas frases que ás veces parecen baleiras de que un exemplo de superación e demais, pero é que escoitando esta historia con atención, que estes pais tiveran esa forza para tirar para adiante, para loitar por este fillo, que o propio Guille sendo tan noviño, porque era un cativo, un rapaz, botase tanta valentía para chegar ata onde está, non? Que nin os propios médicos o podían creer, ten moitísimo valor, pero tamén toda a xente que fostes esa rede de apoio para que eles puderan tirar para adiante, Luís. Sí, está claro, mas Guille notase unha evolución moi grande. Eu, por mala suerte, por suerte ou por non, estou fora, vexo cada X meses. Pero facedes videochamadas, non? Cada X días e tal, estás en contacto. Sí, cada semana prácticamente, escribímonos por WhatsApp casi cada día. A evolución é enorme, e as ganas que pon el, a axuda a toda a familia que ten. Non sei se Francisco lle quere dicir algo. nada, que sabe o que lle aprecio, para min é como outro fillo máis, e nada, gracias. Pois moitas grazas por chamar, Luís. Unha aperta dende o que anda aí. Igualmente, un abrazo. Temos de dar un aplausiño a Luís, claro que sí. O que máis me gustou desta chamada foi a cara que puxo Guille, non? Sí, Guille moi expresivo. Moi expresivo, en ese momento parecía estar moi a gusto. Moitas grazas aos dous por estar hoxe aquí, por compartir a historia. Agardo que te atoparás ben, Guille. E que vaya adiante esa recuperación. Sí, a de ir, pouquiño a pouco. Un aplauso fortísimo pros dous. Gracias.